As mulleres teñen que aparentar que non beben viño, pero unha veciña lle reprocha a outra: "Decías que non bebías viño e eu bencho vin beber". Ou as mulleres, cando van á taberna, levan o xarro escondido debaixo do mantelo, non? Hai cantigas que expresan esta realidade da discriminación tremenda de algo tan importante como era o viño, porque bueno, cumplía unhas funcións que non nos damos conta hoxe en día. Non era só calorías baratas, un alimento, sino que ademais era un medicamento, era algo confortador para cerazos, o viño era a festa, o viño era a calefacción interior, en fin, cumplía un abano de funcións tan amplo que unha vida sen viño, como era a maior parte das mulleres, que se declaraban abstemias ou que porque era decoroso, no? Ou que bebían con dificultade, digamos, e con nocturnidade de ocultis, privarse de eso verdadeiramente repercutía na calidade de vida das mulleres, que era inferior a dos homens.